Hola, son Alejandra Seijas, de 4B, e vou a facer o vídeo tutorial do desafío número 10. Este desafío que di é que debemos programar un robot que realice cíclica e indefinidamente unha secuencia. A secuencia é avanzar indefinidamente cara adiante, ao detectar un choque co sensor dianteiro, para e avanza cara atrás durante unha rotación das rodas. E o robot xira 90 grados á esquerda. Para realizar isto, debemos usar un bucle. Comecemos poñendo o bucle, que é isto de aquí. Despois, poñeremos o motor de dentro e avanzaremos indefinidamente. Despois, poñeremos unha condicional cun sensor de choque. Se o sensor non detecta nada, o robot seguirá avanzando indefinidamente, como poñemos aquí. Pero se detecta algo, o robot parará, como podemos facer con este icono. Irá cara atrás, a flecha cara atrás, durante unha rotación das rodas, que xa está posto. E despois fará un xiro de 90 grados. Aquí podemos mirar cara onde queremos que xire. E con isto estaría feito.